Esta é a Casa das Ciencias na Coruña, un museo científico que ten un lema curioso. O importante non son as respostas, senón as preguntas que un se faga. Ao longo da historia, houbo moitas persoas que se fixeron preguntas claves para intentar entender mellor o mundo que nos rodea e o cosmos. Neste capítulo, imos falar de 3 científicos galegos. Coñeceremos a un home que nos situou no mapa con exactitude, a outro que creou unha variedade nova de millo e a un terceiro que aprendeu a contar as estrelas. Os 3 empezaron preguntándose o porqué das cousas. Antes da chamada Revolución Científica, se un quería saber algo do mundo, tiña que preguntarlle á Igrexa. E as respostas non se podían someter á análise da razón. Crelas era cuestión de fe, baixo pena de excomuñón. Pero chegaron Copérnico e Galileo e a Terra pasou de ser o centro do universo a se converter nun corpo celeste máis entre centos de milleiros. E despois, Newton entendeu as leis universais da física. Pero houbo moitos máis que seguiron o principio que formulou Aristóteles hai 2500 anos. Saber é coñecer a causa das cousas. En Galicia, o desenvolvemento da ciencia foi tardío, igual que o desenvolvemento económico. Normalmente, ambas as dúas cousas van parellas, e iso sabíano ben os ilustrados. No século XVIII, en Francia, naceu a Ilustración, un movemento caracterizado pola confianza do home na súa razón para resolver todos os problemas que a vida presentaba. En Galicia tamén houve ilustrados que destacaron como científicos, tales como o xeógrafo e naturalista Xosé Cornides Saavedra. Outros ilustrados galegos foron o padre Feijó e o coengo da Catedral de Santiago Pedro Antonio Sánchez. Eles inspiraron a homes como Domingo Fontán. Fontán foi un auténtico herdeiro da Ilustración, un erudito preocupado pola mellora das condicións de vida dos seus coetáneos. Foi deputado liberal, matemático, profesor aquí na Universidade de Santiago, investigador e moitas outras cousas. Pero pasou a historia por un proxecto moi ambicioso. Fixo o primeiro mapa científico de Galicia, que era tamén o primeiro que se facía destas características en España. Domingo Fontán sobe pola escaleira da Torre do Reloxo da Catedral de Santiago, disposto a acabar o traballo que comezou hai xa varias noites. O que tiña que facer Fontán era determinar en que punto exacto da Terra estaba situada esta Torre do Reloxo da Catedral de Santiago. E para iso botou varias noites observando os astros coa axuda dos seus instrumentos de medición, como a este sextante. Fontán necesitaba coñecer a posición exacta da Torre do Reloxo na esfera terrestre para ter un punto de partida seguro que lle permitise situar correctamente todos os elementos que aparecerían no seu mapa. E esta torre foi o punto de apoio desde o que Fontán comezou a mover o seu universo de ángulos, rectas e curvas. Estaba poñendo en práctica un método cartográfico que tiña moi pouco que ver cos empregados anteriormente. Na antigüidade, o cosmógrafo grego Claudio Ptolomeo representaba Galicia como o final do mundo coñecido. Ata o século XVI non houbo mapas que representasen illadamente o noso territorio. Marcou época o elaborado polo dominico ourensán Frei Hernando de Ojea, publicado en 1603 en Amberes. Este mapa, no que o país aparecía levemente inclinado cara ao mar, e non todos os ríos tiñan o seu curso actual, foi corrixido e reproducido en múltiples ocasións ata o século XVIII. Nese século, avánzase nas técnicas e destaca o mapa do madrileño Tomás López, que baseou a súa recollida de datos nunha amplia enquisa. A partir das respostas, debuxou o seu mapa coas que daquela eran as 7 provincias do reino. Pero todas aquelas representacións cartográficas fixéronse sen medidas reais e sen percorrer o territorio. Fontán, sen embargo, para facer o seu mapa, viaxou por toda Galicia durante anos. Esa andaina comezou aquí, no lugar de Formarís, na estrada que une Santiago coa Coruña. Domingo Fontán, o topógrafo Domingo Lareo e o seu axudante están rematando a súa xornada de traballo que consistiu en medir a distancia que hai entre a aldea de Formarís e a Lomba de Busaco, os 2 puntos no concello de Santiago. Elixiron estes puntos porque están situados nunha zona de chaira.
para realizar a medición levan un instrumental específico, uns listóns de madeira de pinabete vernizados, unha madeira moi resistente que nin hincha nin encolle e que dificilmente torce. Isto é importante para realizar a medición do xeito máis exacto posible. Fontán e os seus axudantes estenden os listóns en liña recta e en posición horizontal, unha tarefa lenta e de precisión. Sumadas todas as medicións, Fontán e os seus axudantes determinan que a recta entre Formarís e Busaco mide 2.291 metros. Ata daquela, as distancias medíanse en varas, pero Fontán, no seu afán racionalista e modernizador, introduciu o sistema métrico que tiña como unidade o metro. Este é un metro, e esta unha vara que ten entre 83 e 86 centímetros. O metro comezou a utilizarse en Francia en 1799, pero en España non foi unha medida oficial ata 1849, 30 anos despois de que Fontán o empregase. O que mediu Fontán entre Formarís e Busaco foi a base do triángulo que resultou de unir estes dous puntos co Alto de San Marcos, en Santiago. A partir dese triángulo primixenio, situado en longitude e en latitude, foi cubrindo toda Galicia cunha rede de triángulos. Domingo Fontán utilizou a triangulación como método para calcular a distancia entre diferentes puntos ou vértices dos seus triángulos. Así, mediu todo o territorio de Galicia. A triangulación era un método matemático que xa se estaba empregando en outras partes de Europa. Os vértices destes triángulos son coñecidos como vértices xeodésicos. Domingo Fontán foi o primeiro en construir unha rede xeodésica por todos os picos e curutos de Galicia. E a pregunta lóxica sería, como calculaban a distancia entre dous picos ou vértices xeodésicos? Pois medindo os ángulos do triángulo que formaban entre sí tres vértices. E para iso valíanse dun instrumento moi moderno daquela e que sería o antecesor do que hoxe utilizan os topógrafos nas medicións dos trazados das estradas. Falamos do teodolito. Este é o teodolito que Domingo Fontán trouxo de París e que utilizou para localizar os distintos puntos que aparecen no seu mapa. Pero, ademais do instrumental e dos sistemas de cálculo máis avanzados, o método de Fontán requería dun extraordinario traballo de campo. Botou 16 anos percorrendo as montañas, as chairas e os vales de Galicia. Domingo Fontán e os seus axudantes van comezar o seu traballo no cumio do Pico Sagro, o monte máis alto da comarca de Santiago, e tamén un dos que permite unha maior visibilidade. Domingo Fontán quere medir a distancia do Pico Sagro ao Pedroso a través do sistema de triangulación. Está prácticamente comenzando o traballo de campo, pero aínda pasarán anos ata que acaben o seu labor. Primeiro, van ter que subir a picos, outeiros e castros por todo o territorio do país, porque a orografía tan quebrada de Galicia obrigounos a multiplicar o número de medicións e triangulacións. En total, teñen previsto ascender a máis de 2000 puntos de certa altitude para realizar as medicións. Este cilindro de cemento marca o vértice xeodésico situado aquí, no Pico Sagro, no concello de Boqueixón, moi preto de Santiago. Tamén nos sinala a altitude do monte, 533 metros. Para medir a altitude dos vértices, Domingo Fontán utilizou o teodolito, pero tamén empregou outro instrumento que necesitaba certa colaboración, o barómetro. Domingo Fontán comproba que son as 12 en punto do mediodía. Sabe que é a hora precisa para realizar a medición da presión co seu barómetro. A presión cambia coa altura. A maior altura, menor é a presión, pero para coñecer a altura do monte requírese que outra persoa mida nese mesmo momento a presión a nivel do mar. E aí é onde entra en xogo o irmán de Domingo Fontán, Andrés, abogado e veciño de Noia. Á mesma hora, á beira do mar, anota a presión e a temperatura. Con eses datos e os seus posteriores cálculos e correccións, Domingo Fontán determinaba as alturas dos montes. Fontán sabía que unhas boas estradas eran básicas para o desenvolvemento do país
E tamén sabía que para construílas había que coñecer ben o territorio e cartografalo. Domingo Fontán cría no progreso, por iso botou tantos anos realizando un traballo de campo pero que só contou coa axuda de algúns colaboradores leais. Os cadernos de campo que Fontán escribía case diariamente perdéronse, pero en escritos posteriores deixou constancia do escaso apoio gobernamental e do duro que foi o seu traballo. Ademais, veuse privado de algúns dos seus colaboradores. Vivían na época do absolutismo de Fernando VII e moitas persoas con ideas liberais sufrían persecución. Todos eses obstáculos non lle impediron a finalización da súa obra. Fontán, armado coa súa pluma, consegue por fin debuxar o mapa cos datos obtidos tras anos de traballo de campo. Crea unha táboa de 35 signos convencionais que explican o mapa. Aparecen identificadas as capitais de provincia, as cabeceiras de partido xudicial, os concellos, monumentos, camiños, pontes, estradas, e tamén aparecen as comarcas, e por vez primeira a división de Galicia nas 4 provincias actuais, establecida definitivamente en 1833, e que viña a reemplazar a antiga división en 7 provincias do Reino de Galicia. No mapa de Fontán tamén aparece unha curiosidade que non está en ningún outro mapa. Aparece o lugar de Porta do Conde en Pontevedra, identificado como a patria do autor. Claro que o tamaño do mapa permitiulle facer ese tipo de anotacións sen que se notase. Este é un mapa estándar de Galicia, e este é o mapa de Fontán. En metros, este mide 1 por 1, e este 2,15 por 2,34. Un tamaño que fixo que Fontán tivese que leválo a París para imprimilo. O mapa de Fontán espertou a admiración de toda a xeración nós. De feito, Otero Pedraio dixo que, ao debuxar o mapa, Fontán pintara por vez primeira o rostro de Galicia. Hoxe os mapas realízanse utilizando as imaxes de satélite e a informática. Pouco que ver coa metodoloxía que utilizou Fontán. Hoxe, a Terra mídese desde o ceo. A nosa seguinte historia é a dun home que tratou de medir o ceo desde a Terra.